O Chantada B saiu derrotado da súa visita a Monterroso, na que un dominante equipo local lle gañou por 3-0, o que os mantén en zona de ninguén e con necesidade de reaccionar. Salimos moi mal o partido, xa no minuto 8 perdíamos por 2-0, é dicir, fixemos un primeiro cuarto de hora inaceptable, é dicir, salimos sin ningún tipo de tensión, desaparecidos por completo do partido e o resultado a esas alturas era xusto, non por ocasións que tampouco que nos desarbolaran, sino por intensidade, é dicir, eles saliron a competir o partido en busca de 3 puntos que lles facían falta e nos non afrontamos con esa intensidade do partido, e sí que é certo que despois intentamos reaccionar co 2-0, pero evidentemente cun marcador como ese, os 15 minutos contra un equipo que está segundo clasificado, pois despois é moi difícil remar costa arriba, non? Bueno, despois mellorou a imaxe do equipo, pero bueno, digamos que non me vale reaccionar xa cando os puntos están perdidos, por así dicir. Se o mellor pois unha situación na tabla que estamos aí medio en zona de nadie, sin acabar de descolgarnos os de abaixo e xa lonxe dos de arriba, e bueno, levamos 2 derrotas severas a domicilio en 2 saídas consecutivas e espero que para este fin de semana a imaxe do equipo cambie por completo. O vindeiro choque do Chantada B será o sábado no Sangoñedo ante o Ferreira, un rival ao que os chantadinos lle levan 12 puntos. O que intentaremos derrotar o cando menos non perder para manter esa renta e rematar por separar eses últimos 4 postos, pero bueno, foron un equipo que naida nos empatou e que está a obter uns resultados moi bons nos últimos 2 meses, co cal pois nos na liña de sempre, decir, sabemos que se queremos ganar o partido temos que estar completamente concentrados e que o mínimo despiste pois nos costará goles.